Moitas gracias, señor Branco Parga. Grupo Parlamentario Popular, autor da emenda. Ten a palabra o señor Balseiro. Gracias, señor presidente. Señorías, señor Branco Parga, creo que está vostede nun error. Efectivamente, o Grupo Parlamentario Popular sustenta a opción do Goberno. E, efectivamente, a veces tamén nos temos que soportar entre o Goberno e o Grupo Parlamentario Popular uns aos outros polo ben dos galegos e das galegas. De momento, a historia dice que aquí que non se soportaba era o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego cando gobernou, que, según dice algún ilustre todavía diputado hoxe no Parlamento de Galicia, uns facían goberno pola mañá e oposición pola tarde. Eso non ocorre neste grupo. Eso deixamos dilo todo para ustedes. Pero, señorías, hoxe quero dar tamén a benvida aos representantes sindicais de Alcoa que hoxe nos acompañan no hemiciclo. Señor Branco Parga, esta iniciativa teño que recoñecerlle que acollémola con certa extrañeza, xa que, en certo modo, é extemporánea. E digo que é extemporánea non porque non fale dun asunto de plena actualidade, que xa lle digo eu que sí, o que acontece con Alcoa, senón porque sobre este mesmo asunto, como ben sabe vostede, xa existe un acordo unánime deste Parlamento. Existe un mandato expreso da Cámara ao Goberno, tanto da Xunta de Galicia como ao Goberno estatal. E foi neste mesmo pleno, cando con data do 12 de abril de 2012, consensuábamos unha moción sobre estes mesmos asuntos, votábamola favorablemente ás tres forzas políticas, que eu creo que foi o mellor dos apoios. E ao mellor vostede non sabe porque non é desa comarca, pero ao mellor o diputado que ten ao lado de vostede, que si reside en esa comarca, lle puido informar. Esa mesma moción se levou aos concellos da Mariña Lucense, e no 98% dos concellos da Mariña Lucense tamén foi sacada adiante por unanimidade das tres forzas políticas do arco parlamentario do Parlamento de Galicia. Por eso, creo que acordouse tamén por unanimidade. En definitiva, que era o que pedía esa moción? Esa moción había un mensaxe claro de fai un par de meses, e desde o Grupo Parlamentario Popular non só ratificámonos en cada un dos puntos dese acordo unánime acadado polas tres forzas políticas no Parlamento de Galicia fai un par de meses, senón que, ademais, o Goberno galego, o seu presidente, ven traballando para dar debido cumprimento do mesmo acordo. Por iso que a iniciativa que propoñe é certo que cambia a redacción, pero o mensaxe é coincidente co acordo que está aprobado por unanimidade. Que pedía esa moción? Primeiro, que había que impulsar un acordo entre as compañías produtoras de electricidade e as empresas grandes consumidores de enerxía, como é o caso da empresa que estamos a falar, da empresa Alcoa, para reducir o precio da tarifa eléctrica actualmente vixente, e que se faiga nun marco estatal. Falábamos dun horizonte temporal de 5 anos para que as empresas poidan desenvolver os seus proxectos estratégicos con seguridade e cun contrato de longa duración. Segundo, pedíamos o mantemento do servicio de interrompibilidade da demanda, e isto é o do servicio a través do cal ata a hora Alcoa e outros grandes consumidores dispoñían dun desconto na súa factura eléctrica. E terceiro, requiríamos ao Goberno galego a poñer en valor o carácter estratégico das plantas de Alcoa en Galicia, pola súa produción, líder mundial en aluminio e pola súa chega de valor engadido. Eso era o que pedíamos e eso é o que acordamos fai un par de meses no pleno da Cámara, apoiado polo Partido Socialista, unha iniciativa do Partido Socialista, emendada nunha boa parte polo Partido Popular, e vostede, que tamén a votou favorablemente, e o seu grupo, e ademais a defendeu vostede. Por iso que o que significa Alcoa sabémolo todo, e tallo dicindo un diputado que vive nun pobo donde o 80% do pobo vive desa empresa.
vive de Alcoa, por lo cual, se alguén conoce ben este Parlamento, e me consta que hai outros diputados desa comarca que tamén o conocen, o que significa Alcoa para a Mariña de Lugo é quen lle está a falar, e o que significa Alcoa tamén para a provincia de Lugo é quen lle está a falar que é nada máis e nada menos que o 30% do Produto Interior Bruto da nosa provincia. E Alcoa, ademais, estratégicamente, tamén polo volumen de emprego que xenera, 536 empregos directos na fábrica da Coruña, 1.372 empregos directos na fábrica de San Ciprián, aos que teríamos que sumar os indirectos de industrias auxiliares, comercio, etc. Que supoñemos nosotros que quere facer o Bloque hoxe aquí? Supoñemos que o Bloque Nacionalista Galego o que pretende é buscar un certo protagonismo con esta iniciativa que trae hoxe aquí, porque na oposición non ten capacidade de liderar solucións ante estes problemas, nin tampouco foi capaz de facelo cando tuvo oportunidades de participar no goberno. Nin tampouco desde a súa posición de socio preferente no goberno socialista central de Zapatero, no goberno socialista central, que tamén daquela época formaba parte Rubalcaba. Mire, coa xestión, e non podemos olvidar, e vostede o dixo, contribuíron a xerar un déficit tarifario que hoxe obriga a reconsiderar a alza a factura eléctrica tanto de empresas como de familias. 24.000 millóns de euros de desfase tarifario. Esa é a heredanza acumulada da xestión do Partido Socialista no goberno central. Pero non nos olvidemos, co Bloque Nacionalista Galego como socio preferente durante unha boa parte desas dúas legislaturas. Mire, no ano 2004, cando o Partido Popular deixou o goberno, o déficit tarifario era de 1.499 millóns de euros. Por moita lei que poña vostede aquí, por moito decreto que traiga vostede aquí, despois de 7 anos, que é o que ocorre? Multiplican vostedes o déficit tarifario por 17 e deixan un déficit tarifario pasaron de 1.499 millóns de euros a máis de 24.000 millóns de euros. Por iso que creo que vostedes, como socios preferentes, e o Partido Socialista, como gobernantes que eran daquela, algo terán que dicir en este caso. E créame en todo caso que hoxe non pretendo polemizar aquí. Non pretendo polemizar, creo que é un tema suficientemente serio. Se existe un acordo unánime deste Parlamento, ratificámonos nel e a emenda que lle presenta o Partido Popular é o acordo unánime que acordamos en este Parlamento, votado polas tres forzas políticas fai un par de meses. O Goberno galego está traballando en este momento nese sentido. Coincidimos co obxectivo final, e o obxectivo final é a defensa da continuidade da actividade da empresa Alcoa en Galicia e do volumen de empregos que esta compañía xera tanto na Coruña como na planta de San Ciprián, e esa é a prioridade do Grupo Parlamentario Popular. Eu non sei que é o que busca vostede que a iniciativa que trae hoxe aquí. Non sei se vostede hoxe pretende desdicirse do que acordou e do que votou fai 2 meses. Creo que o acordo está votado fai 2 meses e iso é o que busca o Partido Popular e o Grupo Parlamentario Popular, que creo que podemos dicir con total responsabilidade e, ademais, con total orgullo, que os traballadores e traballadoras de Alcoa saben que o principal aliado no mantemento dos seus postos de traballo, nos seus empregos e na súa viabilidade futura da empresa é o Goberno galego, empezando polos seus conselleiros e liderado polo seu presidente. O seu presidente, o presidente de Galicia, foi o primeiro en interesarse por carta sobre a renegociación dos contratos. Foi o primeiro en transmitir ao Ministerio de Industria o carácter estratégico da empresa, en este caso de Alcoa, e a necesidade dunha tarifa reducida. E, ademais, non vai escatimar en apoios aos traballadores de Alcoa en Galicia, tanto os da Coruña como en San Ciprián. E xa no mes de xaneiro, cando o Bloque Nacionalista Galego nin tiña registrada esta iniciativa, a Xunta, a que está impulsando os apoios en materia de gasificación nos 2 centros de traballo de Alcoa en Galicia. O 12 de xunio do ano 2011, o apoio da Xunta ao proxecto gasista de Alcoa lograba desbloquear a construción do gasoduto na Mariña, mobilizando máis de 2,6 millóns de euros. O 22 de marzo do ano 2011, a Xunta apoiaba o incremento da competitividade de Alcoa en Galicia cun novo proxecto de gasificación a prol de eficiencia da planta da Coruña con máis de 1,5 millóns de euros.
Son convenios, ademais, asinados nesta legislatura, e co gas non se pode ir á Alcoa como foi vostede, co vicepresidente primeiro da Diputación, concelleiro en Barreiros, dicindo que vostedes están interesados en que o gas chegue pronto á Alcoa. En Alcoa dice unha cousa, e no Concello de Barreiros, donde ese señor é concellal, están vostedes alimentando unha plataforma que o único que pretende é frenar o gas un tempo, e sabe vostede ben. Bueno, é o mismo daquele, acórdase vostede, o anuncio aquel, vostedes rouban ao pobo, vicepresidencia primeira da Diputación. O mismo foi o que levou vostede a Alcoa de compañeiro cando se foi reunir co Comité de Empresa de Alcoa. Ali dixo que estaban moi interesados en que o gas chegara rápido a Alcoa, e no Concello de Barreiros, a escasos 30 kilómetros, potencia o Bloque Nacionalista Galego unha plataforma que o único que pretende esa plataforma é que o gas se retrase en chegar a esa fábrica. Por iso que non é igual predicar que dar trigo. Quere dicir, a credibilidade de vostedes, non de vostedes, señor Branco Parga, de vostedes na Mariña de Lugo, conocen ben os veciños da Mariña. A Alcoa ou ao Comité de Empresa dicen unha cousa, e a 30 kilómetros vostedes potencian unha plataforma que a intención, outra cousa é que o consigan, pero a intención é frenar que o gas chegue cando ten que chegar á planta de Alcoa, o cual todos estamos preocupados. Nós metimos unha iniciativa. Nós seguimos pensando o mismo que seguíamos pensando fai 2 meses. Creo que se deron pasos importantes nos últimos momentos, e creo que eses pasos conocio a dirección da empresa, conocio os sindicatos, conocio o Comité de Empresa, foron informados por representantes do Goberno de Galicia da intención que tiña o Goberno central. E como os conocen eles, non fai falta dicilos aquí. Remato, señor presidente. Nós seguimos pensando o que pensábamos fai 2 meses, seguimos mantendo o mismo acordo que tomamos fai 2 meses por unanimidade, e vostede propón prácticamente o mismo de fai 2 meses. Por iso acepta a nosa emenda, que é de sustitución, e votámola por unanimidade, igual que votamos fai 2 meses ese acordo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro.